A parroquia vilanovesa de Baión prepárase para viaxar de novo pasado esta vindeira fin de semana. Ano a ano a mostra de oficios, tradicións e xogos populares vai gañando adeptos e tamén novos contidos. Este ano a cita chega a súa 8ª edición sumando novas exhibicións de traballos que están a piques de desaparecer. Dos 25 oficios que se van representar, 5 incorpóranse este ano. Temos pois un afiador, temos un zapateiro remendondo de antes, temos un fotógrafo, temos un barbeiro, antes chamábase barbeiro, non peluquero, e temos tamén un panadeiro. As novas fichaxes poderánse ver xunto con zoqueiros, canteiros, cesteiros ou carpinteiros tanto este sábado como o domingo. Tamén durante toda a fin de semana haberá distintas representacións de tradicións e costumes. Temos, por exemplo, as esceas de lavadoiro, temos as esceas cando a xente se xuntaba a debullar o millo, temos tamén as esceas co carro de ir ao Toxo. Esencia galega ao 100% que foi caendo no esquecemento, algo que queren evitar dende a Asociación O Castro, que destacan a importancia da implicación da rapazada e a mocidade. Os máis novos, din, están especialmente implicados nos obradoiros. Temos talleres que é importante para os rapaces, de alfarería, de cestería, etc. Estos serán o sábado. Temos, si é como todos os anos, estamos moi contentos porque participan bastantes rapaces. O ano pasado penso que foron sobre 60. A proposta complétase cunha exposición de ferramentas, xogos populares e unha andaina da Santa Compaña. Tamén, por suposto, moita música para amenizar esta viaxe ao pasado con distintas actuacións nos 2 días de festa.